pois elaborar un plan de actuación que imos precisamente a pois analizar polo miúdo a partir das 12:30 cos alcaldes dos concellos que afectan, que están dentro deste espazo. Ademais, gustaríame trasladarlles que o presidente da Xunta tivo hoxe pola mañán un encontro co ministro de Medio Ambiente e acordaron traballar conxuntamente para precisamente poñer en marcha ese plan de recuperación dos espazos afectados polo lume das fragas do Eume. É evidente que a afección foi notable, pero tamén é evidente que non afecta a meirande parte do espazo e que, polo tanto, gran parte dos valores ambientais destas fragas non están afectados. Pero, en todo caso, aquelas zonas que están afectadas traballaremos para artellar e movilizar as medidas necesarias para que os efectos nunha primeira fase, por exemplo, no que se refire aos posibles arrastres ou a posible erosión, sexan os mínimos posibles e, por suposto, para articular as medidas que poidan restablecer a normalidade, que poidan recuperar eses hábitats protexidos e, polo tanto, as especies, tanto na fauna como na flora que están presentes nesta zona.